Reclamo plano, reclamo plano, reclamo plano. Bueno, como vedes, este verán aquí, este cantamañás e máis eu, quedamos en vacacións porque estamos traballando para non variar. Estamos preparando un espectáculo, unha comedia 12 cordas sobre o lado escuro da vida. Dalle rever. O lado escuro da vida. Sede de mal. Sí, porque, a ver, ser un dos, bueno, dous dos malos oficiais de Galicia tampouco é que sexa tan doado, ¿eh? Non. Non hai, hai moitas expectativas que cumprir. Dámonos conta, a xente reclámanos permanentemente, non? A señora que vai ca nena, que che dice, non acaba o yogur, ese señor malo vai te levar. Sí, sí. ¿Mm? Todos os días. Todos os días. Ou cando entras ás 8 da mañá nunha cafetería, 4 tipos tomando sol e sombra, e ves que o do fondo da barra que se queda mirando para ti, ton, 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 ton. Coñezo, non o coñezo. Esa é outra, non? Tes que ir ao da barra e pedirlle cambio para tabaco, porque nan que non queira, se faz de malo, tes que fumar, sí. Inda que reventes, sí, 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 ou non? Si, sí, si, sí, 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 os malos fuman. Entón, mire, por favor, podríame dar, e o tipo do fondo recoñécete, emite un son tal que un ñu saído do Serengeti, talmente, non? E ti intentas obviálo, vas á máquina do tabaco, metes as moedas, sacas o tabaco, o tipo sigue mirando para ti. Por fin, cando xa tes o tabaco na man, miras para o tipo mira para ti, aí xa revente a di. Que cara de mala hostia tes. E claro, para ele é gracioso. Sí. Sí, pero para ti, para ti realmente métete nun lío, porque ti queres cubrir as expectativas dese home, non? Queres defraudalo, claro. Dese xiareiro, dese ser anónimo, sí. Dese xicho, dese nacho, dese tipo, non? Dese de noia. Dese de noia, sí. Efectivamente. Dís, este tipo non sei, que podo facer eu, porque este tipo seguramente quere levar unha lavazada. Automáticamente pensas a ver se quen vou levar a lavazada, vou ser eu. Entón, colles media volta, pegas media volta e marchas. Por que non queres defraudar as expectativas? Para evitar todo iso, hai que ver este espectáculo que damos coas claves para non parecer un pimpín. Queredes parecer pimpins? Pois este é o espectáculo, porque o ben está moi ben, pero o mal non está, non está tan, tan mal. Así que xa sabedes, tedes que ver Sede de mal. Porque o ben.